O presidente da Deputación da Coruña puxo en valor o papel da industria alimentaria como motor económico durante a súa visita a Congalsa, unha das empresas de referencia no Barbanza. Valentín González Formoso visitou esta mañá as instalacións de Congalsa, na Pobra do Caramiñal, nun encontro no que destacou o peso do tecido industrial na economía da provincia. O presidente provincial cualificou a compañía como un exemplo de éxito empresarial, subliñando a súa capacidade para combinar innovación e tradición, así como a súa presenza en mercados internacionais. Coñecer polo miúdo cales son os plans, a situación actual, as perspectivas tanto nacionais como internacionais, as previsións de inversión, cal é o estado agora mesmo, e tamén coñecer as súas necesidades, non? Porque seguro que son algunha é denominador común do resto de empresas do sector e outras, ademais, é denominador común de calquer empresa nacional, sobre todo no ámbito da demanda de traballadores e traballadoras, en canto a formación, en canto a normativa laboral, en canto a estabilidade na contratación. Formoso puxo tamén o foco no impacto social da empresa, destacando o seu papel na creación de emprego de calidade e na fixación da poboación na comarca, con especial relevancia no emprego feminino na costa. Falamos de que en Galicia hai máis de 26.000 familias vinculadas de forma directa á transformación de produtos do mar, e Congalsa é unha referencia moi consolidada, xunto con outras dúas ou tres marcas galegas no sector que fan, ademais, de tractor laboral, tendo en conta que entre estas 4 marcas pois cubren prácticamente todo o emprego femenino da costa que hai na provincia máis costeira de España, como é a provincia de A Coruña. Pola súa banda, dende a dirección de Congalsa, agradeceron a visita institucional e reivindicaron o seu modelo productivo, baseado na sustentabilidade, a innovación e a xeración de riqueza no territorio. Para nosotros es un verdadero honor que el presidente de la Diputación pues venga a conocer nuestras instalaciones, nuestros proyectos que vamos a realizar los próximos años. A visita enmarcase na estrategia da Deputación de reforzar o contacto co tecido empresarial e apoiar o crecemento dun sector clave para o desenvolvemento económico da provincia.